Lembramos as palabras de Salvatore: hoxe estamos nun mundo no que algúns están dispostos a vender o seu coñecemento e o seu saber para calquera finalidade e a calquera prezo. Hoxe cubriron o noso planeta con máquinas de morte. Outros lanzaron o seu propio enseño para inventar novos medios a fin de manipular e calar, tratando de manexar a conciencia da xente dos povos. Tamén están os homes e mulleres que utilizaron a ciencia e o coñecemento para aliviar a fatiga e a fame, a dor e o sufrimento da humanidade, para arrincar a mordaza da boca dos oprimidos, para darlles voz e darlles confianza. Hoxe, nos albores do terceiro milenio de Occidente, a supervivencia de toda a especie humana está ameazada sobre a Terra. Hoxe, a nosa casa común se cerna o pesadelo da catástrofe ecolóxica e o hecatombe nuclear. Hoxe, o que pedimos é aos investigadores profesionais e educadores do mundo que utilicen os seus coñecementos para exclusivo beneficio da humanidade e que se comprometan a non utilizar os coñecementos recibidos e as aprendizaxes futuras para oprimir aos seres humanos, senón, pola contra, aplicalos para a súa liberación, comprometéndonos a traballar para a eliminación da dor física, do sufrimento mental, etc. Esta foi a primeira cerimonia do compromiso ético. Hoxe, nos albores do terceiro milenio do Occidente, facemos un chamamento desde aquí a todas as universidades, institutos de investigación, liceos, colexios para que se instituya este compromiso ético, análogo ao que Hipócrates creou para os médicos, a fin de lograr que o coñecemento se utilice para vencer a dor e o sufrimento, para humanizar a Terra, porque moitos pensamos que a paz e o diálogo son posibles.